Ola, son Sol de terceiro B e vou falar da tradición das 7 ervas de San Xoán. O San Xoán é unha festa que se celebra a noite do 23 ao 24 de xuño. É unha festa máxica chea de tradicións e unha das máis antigas é a colección de ervas de San Xoán, a que se lle atribúen propiedades curativas e protectoras. Segundo o que me contou a miña avoa Concha, remóntase a tempos moi antigos e queríase que durante esta noite especial as plantas adquirían un poder máxico especial debido a coincidencia do solsticio de verán coa festividade de San Xoán Bautista. As ervas, protegidas polo orballo da madrugada e a luz do amencer, convértense en amuletos protectores contra as meigas, os malos espíritos e as enfermidades. Na miña casa sempre collemos estas 7 ervas. Erva de San Xoán, con propiedades antidepresivas e cicatrizantes. Fento, usado como remedio contra parásitos intestinais. Erva luisa, alivia os síntomas de malestar estomacal, gases e cólicos. Malva, rico en emolientes e antiinflamatorios para irritacións da pel, das mucosas e do sistema digestivo. Romeu, estimulante e tonificante, mellora a memoria, a concentración e a circulación sanguínea. Sabugueiro, é estimulante, diurético e emoliente, sudorífico e para aliviar a tose. En particular, as follas son purgantes e expectorantes. Croques, úsase como medicamento para afeccións do corazón e para tratar trastornos dos ouriños, e especialmente contra as mordeduras das víboras. Unha vez temos as ervas e auga dunha fonte, colleremos un recipiente para botalas. Deixaremos ao orballo da noite de San Xoán e para o día seguinte lavaremos a cara coa auga das ervas para protexer a nosa saúde e beleza. As ervas de San Xoán tamén se poden usar facendo un ramo con elas e colocando na porta da casa para protexela dos malos espíritus, ou tamén guardar o ramo nun dos nosos petos. Na miña casa tamén se deixa outro recipiente con auga e pétalos de rosa para lavar a cara e protexerse contra enfermidades da pel. Hai moitas ervas curativas con propiedades beneficiosas para a nosa saúde. Algunhas das máis comúns son: manzanilla. A manzanilla é unha erva popular que se empregou durante séculos para tratar ansiedade, insomnio e problemas digestivos. Menta. A menta é outra erva que se pode usar para tratar problemas como dor de cabeza, náuseas e problemas digestivos. Tamén se pode usar para refrescar o alento e aliviar a congestión nasal. Valeriana. A valeriana é unha erva que se usa habitualmente para promover o sono e reducir a ansiedade. Tamén se pode usar para aliviar calambres musculares e dores de cabeza. Xenxibre. O xenxibre é unha especia que se usa habitualmente para tratar náuseas e vómitos. Tamén se pode usar para aliviar a dor muscular e articular e para reducir a inflamación. Cúrcuma. A cúrcuma ten poderosas propiedades antiinflamatorias e antioxidantes. A cúrcuma pódese usar para tratar enfermidades como artrite, dor nas articulacións e depresión. Allo. O allo é unha planta con poder antibiótico natural e tamén pode axudar a reducir a presión arterial e o colesterol. O allo pódese usar para tratar como resfriados, gripes e infeccións. Lembra que a natureza é unha fonte inesgotable de coñecementos e recursos e que as plantas medicinais son o agasallo da natureza que temos ao noso alcance. Moitas grazas, espero que vos resultase interesante o mundo das plantas medicinais. Ata outra.